Sí, de feito, este ano, para 2026, segundo a Sociedade Española de Oncoloxía Médica, agárdase un 2% máis, é dicir, aumentarán este ano o número de diagnósticos de cancro, xa que tal día como hoxe, pois, algún paciente estará recibindo esa noticia que, como decimos, hai que falar dela, hai que falar do cancro, hai que falar tamén da prevención, da esperanza e da realidade dos datos. Pois imos a ver xa, non, ese gráfico que temos coa incidencia, pero claro, que lectura temos que facer desta incidencia? É dicir, hai máis diagnósticos porque hai máis enfermidade, entendo que agora tamén aumentan os chequeos da xente. Claro, aquí influen varias cousas. Primeiro, si é certo que cada vez temos máis población, segundo, cada vez vivimos máis anos, e terceiro, tamén cada vez temos máis prevención, é dicir, cada vez facemos máis cribados e detectanse máis casos. Entón, eso todo é un combo que fai que aumenten ese número de casos. Logo tamén, como vamos a ver despois, hai certos factores sobre os que sí que podemos incidir e outros nos que non. Pero vemos eso, que a incidencia no ano 2026, no caso dos homes, veremos que o primeiro será o cancro de próstata, aí o estamos seguido vendo, de pulmón, e no caso das mulleres o primeiro o de mama, seguido do de colon e por terceiro caso o do pulmón nas mulleres. Aí estamos vendo, efectivamente, na imaxe contigo, Héctor, cal é a incidencia dos tumores no caso dos homes e no caso das mulleres. E no caso das mulleres de nós, quería preguntarche porque chama a atención o aumento de diagnósticos en nós de cancro de pulmón. É certo que chama a atención porque ademais incluso calcúlase que para este ano o cancro de pulmón en mulleres vai a ser o que máis vai matar, moito máis co de mama, incluso vai haber máis mortes por cancro de pulmón que por cancro de mama. A parte boa é que o cancro de mama, como vemos neste caso que acabamos de ver aquí no programa, ten unha solución moi positiva e hai moitos casos de supervivintes, cada vez hai máis casos, pero ollo con cancro de pulmón que cada vez aumenta máis a súa incidencia, especialmente en mulleres. A que obedece isto? Primeiro, o principal causante do cancro de pulmón é o hábito tabáquico, é dicir, o fumar. É certo que fai anos, pois igual as mulleres non fumaban tanto como fuman ao millor o día de hoxe, que aumentou un pouquiño aí a porcentaxe de mulleres que fuman hoxe respecto ao que facían fai anos. Entón, eso non axuda a que aumente o número de casos. Agora creo que veamos de forma gráfica que temos cales son os motivos detrás deste aumento do cancro de pulmón, pero claro, esta imaxe moi reveladora desto que nos estás contando, de que o principal motivo segue a ser o tabaquismo. Estamos vendo aí a comparativa entre un pulmón sano e dun fumador ou fumadora. É que o mellor xeito sempre de convencer a alguén de que deixe de fumar é ver cales son realmente esas consecuencias cando fumamos. E aquí vemos realmente dous pulmóns, un dunha persoa sana que non fuma e outro dunha persoa que leva moitos anos fumando. Primeiro xa a cor, xa vemos que a cor realmente un é totalmente negro por mor do alquitrán que se vai depositando esa nicotina e ese alquitrán, e outro un pulmón san vermello, pois como podemos ver un pulmón que ademais vemos a diferencia na ventilación, vemos que o de pulmón apenas colle aire, enseguida xa o solta, non é quen derreter ese aire. Sin embargo, o pulmón san vemos que hincha moito mellor, retén moito mellor ese aire, e iso influe directamente na capacidade respiratoria, xa non só nese de alquitrán que visualmente xa é que é moi chamativo. É dicir, o tabaquismo está detrás de maiores diagnósticos de cancro de pulmón, pero que máis motivos hai? Pois mira, hai outro tamén que, de feito, a primeira causa de cancro de pulmón en persoas non fumadoras é realmente o gas radón. Ao final, estar todo o tempo respirando ese gas radón acaba provocando tamén ese cancro de pulmón. Temos, como vemos, para todos os tipos de cancros, factores evitables e factores non evitables. Que quere decir isto? Hai unha serie de factores sobre os que nós non podemos facer nada. Son a herdanza xenética, son a casuística de cada un. Realmente aí nós non podemos facer nada contra ese tipo de factores. Pero sí é certo que hai outros factores que van dando máis papeletas para ter o sorteo do cancro, como falamos moitas veces tamén do ictus ou do outro tipo de infartos. E son os factores evitables. Primeiro, falamos do tabaco, pero tamén falamos do sedentarismo, falamos tamén de comida, alimentos que non son moi saludables, falamos do alcohol, falamos de respirar tamén aire contaminado, beber agua contaminada, estar exposto a tóxicos. Todos eses factores evitables, cantos menos teñamos, menos probabilidades teremos de desenrolar un cancro. E eses factores non evitables que estamos vendo, entendo que é o que chamamos a lotería xenética, non? Aí está, claro, realmente hai unha serie de factores sobre os que nós non podemos influir. Claro, isto non quere decir que eu se levo unha vida sana, se me movo, se non fumo, xa estou protegido contra o cancro. O 100% non, porque claro, hai esa parte de lotería xenética que che pode tocar. Os teus parentes, avós, pai, nai, pois tiveron cancro. Pero si é certo que canto mellores hábitos teñamos de vida, menos probabilidades temos de acabar desenrolando un problema. Aínda que teñamos ese condicionante xenético. Claro, esa parte sempre está aí, esa parte xenética sempre vai estar aí, entón claro, polo menos cantos menos boletos teñamos para ese sorteo, pois moito mellor. Se temos esa parte xenética, encima lle engadimos toda esa parte de malos hábitos de vida,
máis probabilidades. Un día como hoxe, moi importante, Héctor, creo, lembrarlle a todos na casa o importante que é a detección precoz, non? Entendo que en todos os tumores, non? É Canto fundamental. antes o pillemos, mellor. É fundamental, de feito, este día falase moito do cancro de páncreas, pero claro que o cancro de páncreas tarda moitísimo en dar a cara e claramente non temos un cribado contra el, pero sí hai moitos outros tipos de tumores na que aquí en Galicia temos moitos cribados activos e realmente se estás en algún destes grupos de idade hai un cribado esperando para ti no centro de saúde. Pois veñemos a repasalos, Non Héctor. perdamos o tempo e imos facer eses cribados que realmente poden salvar vidas. Falamos do cancro de mama, por exemplo, en que consiste en que en todas as mulleres entre 50 e 74 anos se sometan a unha mamografía. Cada canto? Cada 2 anos. Tedes aí esa posibilidade de someterte a esa mamografía que pode diagnosticar un posible cancro de mama, como sempre, canto antes, mellor. Falamos do cancro de cérvix tamén. Aquí hai que distinguir, porque entre 25 e 34 anos o cribado consiste en facer unha citoloxía cada 3 anos. Pero logo xa entre os 35 e os 65 o que se fai é recoller unha mostra de fluido vaginal cada 5 anos. Como? Pois con un dispositivo como este, que se envía ás casas e que a muller na casa recolle a mostra e envía. Se non é quen de recoller na casa, pode ir ao centro de saúde, falar coa matrona, non hai ningún problema. Pero se non, na casa de xeito autónomo, ti recolles a mostra, a envías e se analiza. E cando falamos, por exemplo, do cancro de próstata, incidencia en homes? Pois aí realmente o cribado consiste en que todos os homes entre 50 e 69 anos se sometan a que? A un análisis de sangue, algo tan sinxelo como facer un análisis de sangue, medir o valor de PSA e realmente con ese análisis de sangue vamos saber se existise certa posibilidade e habería que facer outro tipo de probas. Simplemente, eu digo, un análisis de sangue. Falamos tamén do cancro colorectal. Eso che ia dicir. Que ese, ademais, ten unha incidencia moi alta e un dos que máis agarda este ano en Galicia. Especialmente en Galicia temos moita incidencia de cancro colorectal. Pois en que consiste o cribado? En que todas as persoas, todos os galegos, homes e mulleres, entre 50 e 69 anos, recibirán na casa un boteciño como este. Se non o reciben, poden ir a pedilo ao centro de saúde. E que cada 2 anos, simplemente recoller unha mostriña de feces con este pauciño que temos aquí, recollemos a mostra, metémolo dentro e depositámolo nun buzón no centro de saúde. E xa nos vai decir se hai aí posibilidade de ter aí algo estrano, se aparece un pouquiño de sangue, se habría que facer máis probas ou non. Sinxelísimo e de balde no centro de saúde. E co cancro de pulmón, que antes repasábamos que subía esa incidencia? Claro, no cancro de pulmón aquí o que temos de momento é unha fase piloto, é dicir, realmente un cribado que se está empezando a probar, que se está empezando, cada vez esténdese máis, empezou na área de Ferrol, agora xa se estendeu a toda Galicia, en o que consiste en que homes e mulleres entre 55 e 74 anos con antecedentes de tabaquismo ou que sexan fumadores activos, facer un TAC de baixa radiación, é dicir, emite un pouco de radiación, pero non é como un TAC dos normais, e realmente neste xeito podemos saber se hai algún tipo de posibilidade, insisto, entre 55 e 74 anos, homes e mulleres. Pois creo que xa repasamos todos os cribados posibles, espero que estiveran atentos porque que nos vai a saúde nisto. E por certo, un apunte rápido, quería preguntarche, Héctor, tamén por unha noticia que lemos hoxe na prensa de ata 7 casos detectados do que se chama viruela del mono, que ademais, pois cando vemos as imaxes dos síntomas que provocan, pois chaman sempre bastante atención. Ante que estamos, Héctor? Chama moita atención porque son visibles na pel directamente, non? Estamos frente a unha enfermidade transmisible, unha enfermidade infecciosa e que realmente pois, apareceu ese gromo aí na área da Coruña, que realmente vemos eses casos que sí é certo que está controlado, está cerrado, está illado, pero son contagiosos, sí, pero neste momento xa están aillados, están controlados. Non temos que asustarnos, non é algo que vai a xente pola calle contaminando ou contaxiando, non é como o COVID que se espalla así alegremente, senón que hai que ter un contacto máis estreito para poder contaxiarse, e si é certo que é moi chamativo porque na pel imos ver como unhas ampolliñas que logo derriban nunha costra.